Despois, eso en canto a emprego, é dicir, temos que defender a xestión directa dos servicios e temos que defender ese plan de emprego para que se poda crear certo emprego con carácter rotatorio, pero que colla durante uns anos a parte da xente que está no desemprego. Outra cuestión moi importante é que as tasas e os impostos municipais nos vindeiros anos teñen que tender á contención e incluso as que están dirixidas ao comercio, ao local, a hostelería, as empresas pequenas de servizos, esa hai que reducirlas. Hai que reducirlas porque entramos nunha situación que, a pesar do que digan, a realidade das contas de explotación de calquer comercio son que van para atrás. Entón, facilitemos desde o Concello, na medida das nosas posibilidades, eso. De feito, nós o tasábamos 100.000 euros ao ano. 100.000 euros ao ano de reducir o que é a imposición directa das tasas e impostos municipais ao comercio e a hostelería. Porque son un sector de servicios fundamental que además generan unha cantidade de emprego directo e indirecto moi importante e ao mesmo tempo dan vida ao propio Concello, á propia zona urbana. Entón, esas son cuestións, ordenanzas fiscais, creación de emprego e, despois, por último, o tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que hai que sacalo adiante. Hai que sacalo adiante como sexa, porque efectivamente hai unha situación de grave crise económica, pero se temos unha situación de que as expectativas, digamos, de desenvolvemento urbanísticas sexan unhas ou sexan outras, iso hai que definilo, poñelo por escrito para que todo o mundo saiba cales son as características da súa propiedade e despois para desenvolver realmente o Concello, non? Para poder abrir rúas, para poder desenvolver zonas verdes, etc. E para iso tens que ter tamén un plan de urbanismo non en permanente revisión, senón xa posto ao día e actualizado. E logo hai unha cuarta cuestión que para nós tamén é fundamental, vinculado además a todos os demais e a situación propia de crise. O Concello ten que, a xente de menos recursos, modificar todo o que é a ordenación fiscal e as axudas de emerxencia social. Porque nós estamos detectando que, efectivamente, moitísima xente que hasta agora non acudía nunca ao Concello a solicitar exencións fiscais ou a ver de obter algún tipo de axuda para superar unha situación puntual, hoxe en día se está dando. Entón, nós aí hai que actualizar toda a parte fiscal con esa orientación. E eu digo por algo que todo o mundo pode entender. Polas normas que hai hoxe en día para dar unha axuda, unha subvención a unha persoa, a unha familia, esa persoa non pode ter débedas coa propia administración. Entón, claro, entramos aí en un bucle que é terrible. Entón, das propias ordenanzas fiscais en xeral, desde as tasas, os impostos, etc., as propias axudas de emerxencia social, hai que crear todo un sistema que facilite que a xente poda vivir, porque senón, cal é a función da administración? Déficit cero ou que a xente poda vivir? Desde o noso punto de vista é que a xente poda vivir e se é feliz, mellor, pero non con un problema de penuria económica e ainda por riba con a incapacidade de axudar directamente o Concello. E ese é un elemento que eu creo que nos próximos anos é crucial, porque nos próximos 2 anos a situación crítica do desemprego non se vai a ver solucionada. Y ahora que habla de situación crítica del desempleo, no podemos evitar hablar de ese sector clave, como es el naval, ¿no? Y en FENE quizás la situación esa es más grave todavía, ¿no? Claro, é gravísima, porque desafortunadamente, eu xa o dixen nesta casa moitas ocasións, eu quixera creer que o dique flotante se iba a facer, quixera creer que o flotel se iba a facer, que os remolcadores eses se iban a facer, os de Pemex, o quixera creer que o centro de reparacións na ría se iba a facer. O problema, que a realidade obxectiva, que seguimos con un veto encima da Astano, até o 2015, pero que daqui a 2015 a perspectiva é que todo o que nos contou o presidente Feijóo é mentira. E o que dixo Montoro, que en marzo cortaban chapas no Congreso dos Diputados, é mentira. E lle dixo a diputada do BNG que non se indignara, pero e que facemos?
que lle decimos nos a xente aquí? Entón, hai un problema gravísimo de falta de compromisos políticos, de verdad, non de teorías, compromisos concretos, e porque non se trata de que subvencionen cuestións virtuais aquí, sino se trata de que cumplan aquilo que decían que iban facer. Entón, se as xestións para o flotel, para o dique flotante, para todas estas cousas, había intención de facelas, por que non se fan? E claro, para a FENE é dramático que hoxe por hoxe o hostaleiro está a cero, parado. Hai que falar cos comités, aí non se fai traballo de construcción de nada, non? Entón, eso é un problema terrible. Hablaba antes de que le parecía simplemente leve la bajada de paro en estos últimos tiempos. ¿Qué perspectivas tiene de aquí al futuro? Bueno, ahora vienen unos meses que suelen ser propicios, pero claro, habrá que ver el otoño, ¿no? Claro, o problema gravísimo é que con respecto ás cifras estas de paro, efectivamente, se incrementa levemente as persoas empregadas, afortunadamente, pero unha cuestión seguro que ademais conxuntural porque en verán sempre se tende a haber nos servizos certa máis contratación, na construcción que estaba paradísima, o que vai a facer algo o fai agora no verán, entón se move un pouco o tema da contratación por aí, pero o problema é que o traballo, os contratos fixos, os contratos indefinidos non aparecen por ningún lado, un 92% da contratación a nivel xeral é temporal, co cal estamos falando de que ese dato é malísimo e ademais con a perspectiva xa non só en Fene, sino na comarca onde vemos que a eólica por Gamesa, Alstom, por decisións políticas está parada, o biodiesel por decisións políticas está parado, onde vemos que sectores, unha empresa tan importante como Megasa en Narón pon no aire que 200 traballadores directos se van á rúa, pero Megasa son, non sei, 400, 500 indirectos, tranquilamente, entre camioneiros autónomos e outras empresas auxiliares da principal, non? Entón, de que estamos falando? De que o emprego industrial, o emprego, digamos, que xenera continuidade e estabilidade no tempo, está en grave risco, non? E iso, e son decisións políticas, porque o problema de Megasa é un problema de tarifa eléctrica, non é un problema de que a empresa non venda. E o do biodiesel ou as eólicas, exactamente igual. As eólicas separa o decreto do carbón no decreto do eólico no 2010 e estas empresas tiñan unha previsión de fabricación para ese concurso eólico. Non fabrican, pois teñen un problema, e é unha decisión política, exactamente igual que o biodiesel, e se me escolou antes o decreto carbón, que aí temos outro problema en esta comarca. A ver que pasa con Endesa e con ese decreto carbón que efectivamente favorece ou perxudica a Endesa as Pontes porque beneficia a utilización de carbón do Estado fronte ao carbón de importación que utiliza a térmica das Pontes, non? Vamos a ver, que estamos nunha situación que eu, máis que... Evidentemente, eu non me podo máis que alegrar que as persoas que atoparon un traballo, pero sigue a haber 20.900 persoas no desemprego nesta comarca, máis de 1.500 en Fene. E iso é unha barbaridade. Iso é unha barbaridade insostible. Ferrol ten o 32% da población no desemprego e o 33% traballando aproximadamente. Iso é unha barbaridade, iso é insostible. Entón, a iso hai que poñerlle remedio e con decisións políticas e compromisos reais, non? Bueno, todo este panorama ante unha huelga comarcal que va a celebrarse el día 12 de junio. ¿Cree que es parte de la solución esta huelga comarcal? A ver, a folga ten que servir para varias cuestións. Primeiro, para chamar a atención de todos os gobernos de que aquí non se aguanta máis. Que os compromisos que teñen dado os distintos gobernos hai que cumplilos. Porque Ferrol e toda a comarca, ademais da crise global que hai no Estado español e no sur de Europa principalmente, ademais desa crise, temos a outra crise, a endémica, a de decisións que perxudican directamente a esta comarca, todas estas cuestións que acabo de comentar antes, non? É dicir, hai, por un lado, o desmantelamento dos servizos públicos. En Fene, falábamos antes dos 2 anos do Concello, nestes 2 últimos anos, se reduce o profesorado no Concello, redúcese o centro de formación profesional, se elimina, entran en risco de peche varios centros, é dicir, iso é unha realidade, é dicir,
uns recortes reais en educación, recortes reais en sanidade, recortes reais nos servizos sociais, en todo o que é o benestar, na dependencia, recortes reais na xustiza, tendo que pagar tasas, e agora coa privatización coa intención de privatizar os registros civis, que agora para pedir un acta de función vai haber que pagar. É dicir, hai unha crise que esa é unha crise, chamanlle crise, pero realmente é un roubo, non? É dicir, que o PP aproveita para cambiar o modelo, privatizar todo o posible. E despois, por outro lado, está a propia crise desta comarca. A falta de decisión en sectores productivos concretos, como está o sector da ría, do marisqueo en xeral, é dicir, cun nivel de abandono tremendo, non? Pois aí hai que exixir compromisos na depuración, hai que exixir prazos concretos que se adían cada ano, non? No sector naval, exactamente igual, é dicir, están todos os sectores productivos dos que temos, que dicir, aquí non se vive do aire, aquí se vive de traballar, e o problema é que a falta de compromisos, e nós apoiamos esta movilización, animamos a xente que participe, e que además ten que concienciarnos de que se a xente se move e se preocupa, efectivamente se poden cambiar as cousas, pero ten que haber unha resposta o máis potente e o máis unitaria posible. De feito, en CENE, todos os grupos políticos apoian esta folga xeral. Todos os grupos políticos. Claro, porque todos vivimos con xente que está no desemprego e que non ten expectativas de traballar, porque non hai, e cada vez as novas que hai son de peche de, non de apertura de nada, non? Entón, bueno, eu creo que a folga está máis que justificada, non como un fin en sí mesmo, sino como unha ferramenta para petar, non? Para exixir compromisos, e por outro lado tamén de concienciación de que se a xente se une e que se a xente toma conciencia da situación crítica, podemos salir adiante, bueno, pues, reclamando o que é xusto para nós, non? Para esta comarca e para a nosa capacidade real de producir. Pues veremos el seguimiento que tiene esa huelga comarcal. Manuel Polo, portavoz del BNG en FENE, ha sido un placer tenerla aquí nuevamente. Gracias. Moitas gracias a vos. Y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí atentos a nuestra televisión, a nuestra programación. Ya saben que también nos tienen en internet, en tvferrol.es, en directo y también en los programas incluidos en televisión a la carta. Nada más por nuestra parte, hasta luego.